Tirados de Nordeste, que foi o premio Repsol de novela do ano 2016, de Transmatria, que foi o premio Xoán Carballeira, e de Contra a Natura, que é o premio González Garcés. Comezarei coa narración Nordeste. A vedora maior da República. A vedora maior da República observa o perfil crepuscular da cidade dende a proa do Bergantín. As torres desiguais de Compostela érguense fronte ás velas hinchadas da embarcación e o rostro queimado da muller, que se ilumina con algo semellante á esperanza. O mar de Belvís anuncia a chegada á casa dende tan afastadas terras ultramarinas. Carme de Candingas está convencida de que a volta non pode supoñer senón o anuncio de tempos novos para todo o que ela vende observar alén do mar, nos territorios que comercian coas naves da República e da Compañía Galega de Indias. As velas calan, cansas quizáis de tantas trasfegas, mentres diante deles, do outro lado da baía, van pasando as mansións dos burgueses que se erguen contra as canles. Esas veas e arterias de auga salobre ascenden, impulsadas por muiños dende o Obradoiro, onde descansa o poder, o corazón e a gloria da Galiza, atrás dunas feras da Bocarría e do Esteiro do Sar. Fronte a eles, no Palacio da Xunta Xeral, ondean as bandeiras brancas da Santa Irmandade, que agora, dende a altura, reciben o navío. Vou continuar agora lendo 3 poemas de Transmatria que, como vos dixen, foi premio Xoán Carballeira de poesía. O poemario fala de ou soña unha terra nova, unha Transmatria nova, onde non existan fronteiras nin de corpos nin de territorios. Quérennos caladas, submises, escravas sen futuro, obxetos tan fermosos, ollando cara abaixo. Por iso é que nos matan. Son a metade do mundo, porén destinan para min o aborrido coidado das súas vidas, a efémera presenza nas súas marxes, imprescindible, para case todo que consideren tan vulgar como aldraxante. E o último poema de Transmatria é moi breve e di o seguinte: olla o teu corpo, estás a tempo de construires con el un continente. Sigo agora con Contra a Natura, que foi, como vos dixen, o premio González Garcés, e del lerei os 4 ou 5 poemas. Preguntáronme se era un home, dixeronno polo cabelo, a voz, a roupa, sorrín. Ninguén se decatou de que alí embaixo estaba eu. No seguinte poema fago unha reflexión acerca daquelas outras pandemias que azotaron o mundo e que, bueno, parece que xa esquecimos. Antes de que decretasen cuarentenas e illasen as cidades ou pechasen as familias brancas cos seus fillos rosadísimos, deixáronnos finar. Ninguén se preocupou de nós, das mortes diarias, infectadas, reventadas. É un castigo de Deus, dixeron. A culpabilidade precisa por sair das sombras e se bicar o sol. Éramos tantas as defuntas naquela delgadeza que consumía os corpos e lañaba a pel nun esqueleto. Esa lesión. Ninguén decretou alarma ningunha, nin falou de pandemia, nin vacina. Os indecentes non precisan máis leis que o fume. A extinción. Lembro millóns, exércitos, mortas en vida, e malia aquelas condenas e os enterros diarios, fixemos de cada tumba unha trincheira, orgullo sen acento, nin pel, só sexo. Fronte a nós había gardas, psiquiatras, sacerdotes que curaban, pregarias, descargas, detencións. Que estúpida maneira de contar o amor. Faite un home, non movas as mans, non cruces as pernas, non fales así, ensinte, dunha vez, como medra, o odio na entreperna. Grazas por escoitar.